Me acordo de miña aboa, cando, depois de tanto tempo de non ver os seus familiares, moi ben, cariño, que tal, amor, veciños, e depois, claro, e outro preguntou, e aquelas terras que tiñamos alá, ainda así? A ver, unha cousa non quita a outra. De logo que non. De logo foi un encontro ben fermoso. Recordades o dos aros diante da igrexa de Como non Moaña? o imos lembrar? Como non o Agora imos en Darbo, lembrar? pois para que non haxa consecuencias para Alba Moledo, sabedes que tocou todo ese, bueno, esa roupa queimada e dixo a amiga Julia que tiña algún problema, que había que limpar iso. Pois a amiga Julia vai facer hoxe un ritual de limpeza. Alba, hai que quitar o mal de ollo, é o que toca. Ai, Juan, eu vou vos contar unha cousa. Onte, polo que fixen de tocar coas mans os obxetos do ritual, a miña avoa chamoume por teléfono e díxome que nin se me ocurrise entrar na súa casa sen que me limpara unha meiga. Así que por iso, aproveitando que está aquí a meiga Julia, voulle pedir que me limpe. Mira, primeiro, antes de nada, tedes que ver aquí o círculo. Xa o limparon os servizos de aquí municipais, pero, aínda así, notase que aínda queda un pouco. Julia, ti estás no centro do círculo, eu podo entrar? Ou non? Sí, seguro. Eu non vou facer nada que ti non me digas que podo facer. Ti podes entrar aquí tranquilamente, que estamos protegidos. Un pouco de medo, te teño que dicir. Ai, pobriña. A ver, mira, a miña avoa díxome que non podía entrar na súa casa ata que me limparas, así que me vas facer? A ver. Vouche bendecir con unas ervas e despois con agua bendita. A ver, que vas facer? Como iso? A ver, eu que teño que facer primeiro? Nada, quedo Ti quietiña, Vale. non fales e non te movas. Ah, non podo falar tampouco? Non, tes Ai, que mi estar madriña. caladiña. Teño que estar calada. Vale, sí. Eu vou a ir rezando. Sí? É unha oración que se reza para os meigallos, que non a vou decir en alto, porque non se pode decir A repiten en alto. despois dentro da casa. Claro. E ti caladiña e quieta. Vale, ti vasme quitar o mal de ollo. É igual, que non sabemos si tes mal de ollo ou a enerxía do que pudiste tocar. Seguro que sí, Julia, eu teño moi mala sorte. Seguro que teño mal de ollo. Si ti dis que tes mala sorte, a mala sorte acaba ben. Ah, entón non, teño moi boa sorte. Tes Teño unha moi sorte. boa sorte. Mi madriña, teño diñeiro, teño amor, teño de todo. Tes de todo. Vale, a ver. Imos, quedo quieta. E calada. Aguanta esto. Aguanta, non me quemarei, non? Ai, e agora que vas facer? Ai, Julia. Estáme caendo auga pola cara. Isto é bo. Que está facendo? Podo falar. Isto cheira mal, Julia. Julia, isto cheira un poquinho mal. Xa podes ir a casa de tu avó. Ai, non, dillo ti, que senón a mí non me cree. Dillo. Bueno, Se chamase Teresa, dille. Teresa, a túa neta xa pode ir esta tarde a túa casa. Tranquila, que está limpiña. Ora teño unha dúbida, pola noite dúchome ou non, porque non estou tan limpa. Podes ducharte, muller? Sí, non quitarei a boa sorte que me diches Non agora. quitas nada, ti dúchate tranquilamente. Vale, pois nada, compañeiros, quedo aquí con Julia, que eu xa quedei limpa. E nada, hoxe vou ir a casa da miña avó grazas a ela. E dalle un veciño a túa avó da miña parte. Mira que boa celebración para as Teresas que hoxe están de santo. O seu santo, efectivamente, o día de Santa Teresa, xa pode entrar na casa da súa aboa, na igrexa de Padre Patiño non. Non che vou entrar. Padre Patiño, Isi, Andrea Ricardo, moitísimas grazas. Raquel.